Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos adiante ca información nesta xornada de mércores 26 do mes de xuño, no que lles a falar de un pleno extraordinario que haberá na xornada de mañán, ao mediodía, a esta hora, 1:30. Falaremos de un calendario festivo do Concello. Esta fin de semana hai festas do San Pedro en Xesteda e tamén xa nos anticipamos o San Cristovo a principios do vindeiro mes. Falaremos de que este domingo serán os primeiros xogos de Anacletiadas na Silva. Saberemos en que consiste. Tamén falaremos das subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs que xa as poden solicitar. Sigue aberto o poder inscribirse no programa Vos Días Cole. Falaremos de unha nova recollida de plástico agrícola, tamén de que estamos nos días en que hai que facer a matrícula da escola infantil, aqueles que xa lles otorgaron praza, e lembramos que aínda cabe posibilidade de sumarse ás quendas do campamento de verán que organiza o Concello, e tamén falaremos de unhas xornadas de formación para coidar e para coidarse que haberá no centro cívico. Recordamos tamén que estamos nos últimos días para inscribirse nos cursillos de natación da próxima temporada e saberemos do horario que queda durante o verán no Punto Limpo de Cerceda, das axudas á natalidade, do verán saudable ao que se poden sumar e tamén do programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. En canto tempo para mañán, situación semellante a de hoxe, tempo revolto, con alternancia de nubes e claros e lixeira subida das temperaturas. Como decíamos ao principio, mañán xoves hai un pleno extraordinario no Concello de Cerceda. Vai a ser a 1:30 da tarde no Salón de Plenos da Casa do Concello e que será a esa hora retransmitido en directo pola radio e pola televisión de Cerceda. Ten só un punto no orden do día que é un recoñecemento extrajudicial de crédito. Como decimos, será retransmitido en directo pola radio e pola televisión de Cerceda. Mañán xoves, pleno extraordinario a partir da 1:30 da tarde. En canto ás festas máis inmediatas, máis próximas que hai ao longo do Concello de Cerceda, especialmente na época estival, pois a máis inmediata xa esta fin de semana, o San Pedro en Xesteda, que será este sábado 29 de xuño. A Comisión de Festas, formada polos veciños, xa ten o cartel publicado para o San Pedro de Xesteda, este sábado, día 29. Haberá pasarrúas pola mañán, polas aldeas da parroquia, a cargo do grupo Son da Terriña. Logo máis adiante hai misa solemne, a 1 da tarde, ca actuación do grupo de música e baile tradicional de Xesteda. Na sesión vermú estará a cargo do grupo Eureka. E xa pola noite, a partir das 11, hai verbena, ca actuación do grupo Eureka e do trío Alborada. Esos son as festas de San Pedro en Xesteda, este sábado que ven, día 29 de xuño. Lembre que xa teñen a comisión preparada os festexos e así seguimos recordándollo. Máis festas, pois tamén xa lles anticipamos a festa do San Cristovo na Silva, que será o domingo 14 de xullo. Xa teñen o cartel publicado que nos facilitaban esta mañán do San Cristovo na Silva, este domingo 14 do vindeiro mes de xullo. O cartel comeza con misa solene ás 12 do mediodía na honra ao San Cristovo e despois, como é tradicional, seguido da procesión polas rúas da Silva dos vehículos engalanados, con premios para o mellor camión, mellor ciclomotor, tractor, turismo ou furgoneta. Haberá sesión vermú coa Orquesta Galia. Dará paso despois a un gran xantar no campo da Feira das Nenas baixo carpa, donde os tíckets para ese xantar xa poden retiralos, que están á venta nos establecementos da Silva, ou se queren no teléfono 679 96 25 36, 679 96 25 36. A noite, de novo, gran verbena coa Orquesta Galia. Isto será o San Cristovo na Silva. Mais adiante, xa o día 16 de xullo, será o Carmen en Rodís, logo o Carmen en Cerceda,
o 19, 20, 21 de xullo. A festa do Cochiño é o sábado 27 de xullo e xa indo o mes de setembro sería o Carmen Pequeno de Rodís o domingo 1 de setembro. Son as festas grandes en Queixas 7 e 8 de setembro e logo por último as festas en Meirama 13, 14 e 15 de setembro coa prolongación das dores pequenas en Meirama o sábado 21 de setembro. Máis actividades. Este domingo serán os primeiros xogos de Anacletiadas na Silva. A compañía O Virabai, que é unha compañía que desenvolve eventos culturais dirixidos ao público infantil, organiza no noso concello os primeiros xogos de Anacleta, Cerceda Anacletiadas, que será no campo da Feira da Silva, onde haberá futbolín humano, cars, baloncesto, voador e moitas competicións e, ademais, sorpresas. Todo o que queira achegarse ali pode disfrutar de unha tarde de deporte e de música en familia. Poden anotarse previamente mandando unha mensaxe na páxina do Facebook da compañía O Virabai, indicando nome e idade e achegándose tamén, se queren, o mismo día a estas Olimpiadas a partir das 5 menos cuarto da tarde, porque será ás 5 cando comece xa esta divertida Olimpiada, ou en este caso xogos varios, organizado pola compañía O Virabai, chamada Anacletiadas na Silva. Cambiando totalmente de tema, están a tempo xa para solicitar as subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas, culturais e AMPAs. Está aberto o plazo para solicitar esta subvención ata o 12 do vindeiro mes de xullo. Será obxecto desta subvención pois a promoción e impulso de actividades desenvolvidas dentro do ámbito municipal, fomentando a utilidade pública, interese social con carácter cultural, educativo, deportivo, etc. En calquera caso, para solicitala teñen as bases publicadas na páxina web do Concello, www.cerceda.org. Aí poden informarse e logo solicitala, poden facelo no rexistro na planta baixa do Concello ou por sede electrónica. Se queren ter máis información, poden chamar ao teléfono 981 68 50 01, que é o teléfono das oficinas xerais do Concello. En canto ao programa Bos Días Cole, lembren que dende a semana pasada está aberto o plazo para solicitar o servicio do Bos Días Cole no Colexio Cruce para o próximo curso escolar. O plazo rematará o 5 de xullo, así que están a tempo. Se trata dun servicio para a conciliación que se ven ofertando nos últimos anos no Colexio Cruce, onde os nenos poderán ir ao centro antes do horario lectivo, sendo atendidos por monitores e incluso poderán almorzar. Se queren ter máis información, poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais, que é o 981 68 60 68, e poden anotarse tamén neste teléfono, poden inscribirse neste teléfono, no teléfono de Servicios Sociais, ata o 5 do vindeiro mes de xullo. E tamén no vindeiro mes de xullo, o día 15, o luns, día 15 de xullo, se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. O procedemento para solicitar a recollida é igual que nas anteriores ocasións. Os interesados deben chamar ao teléfono de Medio Ambiente 88104 6776 para solicitar o servicio, indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. Lembramos unha vez máis que o plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión e debe estar limpo e sin residuos e atado en fardos. A nova recollida de plástico agrícola que o Concello oferta gratuitamente ás explotacións agrícolas e gandeiras vai a ser o luns 15 de xullo. Están a tempo xa a solicitalo. Tamén estamos nos días no que todos aqueles admitidos na Escola Infantil Municipal de Cerceda para o vindeiro curso escolar 2024-2025 están agora no tempo de formalizar a matrícula. En calquera caso, teñen aínda de plazo esta semana para formalizar a matrícula para as plazas concedidas na Escola Infantil Os Pillavans do Concello.
deberán, en este caso, se lle foi confirmada xa a notificación da matrícula, pois en este caso deberán formalizar agora o contrato, deberán presentar a documentación no Rexistro Xeral do Concello ou no Departamento de Servicios Sociais, pola mañán de 9 a 2. Para confirmar a matrícula, pois teñen que presentar un impreso que será enviado xunto coa notificación da concesión da plaza, un contrato asinado que deberán recoller nos servicios sociais, certificado médico do menor indicando que ten todas as vacinas actualizadas e tamén o DNI orixinal daquelas persoas que queiran autorizarse para que poidan recoller os menores na escola. Presten atención porque se despois de rematar este período non se formalizase o contrato, perderían o dereito a esa plaza concedida. Se queren ter máis información, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68 ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello. Dende a xornada de antonte, mellor dito, comenzaba o campamento de verán que o Concello de Cerceda organiza en varias quendas. Son 40 nenos e nenas que están disfrutando dende xa onte, mellor dito, o campamento de verán que o Concello organiza na época estival para a conciliación da vida familiar e de alternativa de ocio para os máis pequenos, dirixido a nenos escolarizados ata 14 anos. Ten lugar nas inmediacións, principalmente se sitúan no centro cívico e na polideportiva municipal de 9 a 2 polas mañás, pero tamén hai un horario ampliado de 8 a 3 que incluye tamén o almorzo. Si aínda quedan 3 quendas máis por desenrolar, se alguén está interesado, podería sumarse. Para elo, tería que poñerse en contacto cas oficinas xerais do Concello na planta baixa da Casa Consistorial. Máis temas. Lembramosles que, como xa anunciábamos onte, o Centro de Información á Muller da Mancomunidade de Ordes organiza unhas xornadas en Cerceda de formación para coidar e para coidarse. Formación para coidar e coidarse, ter en conta, será unhas xornadas que terá lugar no Viveiro de Empresas de Cerceda de autocoidado, movilización de persoas, recursos para axudar, tecnoloxía e corresponsabilidade. Son ou serán os días 4 e 18 de xullo, 1, 16 e 29 de agosto e 12 de setembro. Se trata de unhas xornadas de formación para coidar e para coidarse. Se queren anotarse, é gratuito, poden anotarse ou ter máis información no 981 68 21 08 do Centro de Información da Muller de Ordes ou por correo electrónico cim@mancomunidadedeordes.gal. Tamén poden anotarse nas oficinas de Servicios Sociais do Concello, presencialmente ou por teléfono, no 981 68 60 68. Tamén estes días son os últimos días para matricularse nos cursiños de natación para a vindeira temporada, despois de que xa lle fora outorgada unha plaza neses cursiños de natación. Agora no rexistro do Concello teñen que facer a inscripción definitiva, de xeito presencial ou por sede electrónica, polas mañáns de 9 a 2 e cando poden facelo no rexistro de xeito presencial, por sistema electrónico, por sede electrónica, poderán facelo a calquera hora. O día 28, finais desta semana, remataría o prazo. Insistimos que a piscina climatizada de Cerceda durante este mes de xuño aínda sigue aberta ata 9:30 da noite. No mes de xullo só estará aberta polas mañáns de 9 a 2. En agosto estará pechado e volverá a abrir en setembro, o 9 de setembro, en horario de 9 xa a 9:30 da noite. Máis horarios agora do punto limpo de Cerceda, que lembren que é o lugar donde se deben depositar os residuos voluminosos ou que polas súas características non poden ir os colectores habituais que hai na rúa. Teñen que achegalo ali, o punto limpo de Cerceda, que está no polígono industrial do Acevedo, na zona sur. Depositar ali o lixo é gratuito e, sobre todo, con 20 é obrigatorio naqueles residuos que non poden ir os colectores habituais. Pois, ao longo da época estival do verán, o seu horario quedará do seguinte xeito.
ata o día 30 de setembro, que sería cando remataría este horario, ata o 30 de setembro, será os martes e os xoves pola mañán de 9:30 a 1 e os sábados pola mañán de 10 a 1:30. Por outra parte, o Concello de Cerceda volveu a convocar as axudas para o fomento da natalidade e asentamento poboacional no Concello de Cerceda nesta anualidade 2024. A cantidade establecida volve a ser de 300 euros por fillo nacido, por acollemento ou por adopción ao longo deste ano 2024. As bases desta subvención se poden atopar na páxina web do Concello ou en www.cerceda.org. As presentación das solicitudes aínda teñen de plazo ata o 30 de novembro nos rexistros do Concello, na planta baixa. Se está realizando a actividade de verán saudable, a que se poden sumar, se o desexa, unha actividade enfocada á práctica deportiva e lúdica para persoas adultas do Concello de Cerceda. Unha actividade que se leva a cabo na zona do Parque Acuático, Xardín Botánico e Paseo Fluvial, e que, en este caso, se celebran os martes e os xoves, e hai un turno de mañán de 11 a 12 ou un turno de tarde de 8 a 9. Se desenvolven actividades como ximnasia de mantenemento, steep, aquagym, yoga, andainas ou cachibol. Vai para maiores de 18 anos e o precio por mes é de 13 euros para aqueles maiores de 18 anos ata os 65 anos e os maiores de 65 anos pagarán 9 euros. Cambiando de tema, a semana pasada abriu o plazo para solicitar plaza no programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. Abriron as inscricións a semana pasada para solicitar unha plaza na 10ª edición do programa de benestar en balnearios que ofrece días ou estadías en 15 establecementos da nosa comunidade para persoas maiores de 60 anos. O Diario Oficial de Galicia publicou a pasada semana esta nova convocatoria, de xeito que o plazo para presentar as solicitudes está aberto e permanecerá durante todo este mes e mediado do mes que ven. A Consellería explicou que o Goberno galego continúa mellorando esta iniciativa, que é valorada polas persoas maiores, o permitille manter unha vida activa e coidarse. Por isto, este ano incrementouse as plazas ofertadas ata superar as 1.230 e tamén se aumentan os turnos e os meses de verán, de xeito que aquelas persoas que así o desexen poden disfrutar deste programa dende o mes de xullo ata decembro. O programa Benestar en Balnearios está destinado a persoas maiores de 60 anos e se ofertan estadías de 10 días en réximen de pensión completa en 15 establecementos a elexir de toda a comunidade galega. O Goberno galega destina a esta convocatoria un 9% máis de presuposto que no ano pasado. Xa rematamos co tempo. Durante mañán xoves aínda persiste certa inestabilidade que deixará de novo chubascos de carácter treboento máis probables no interior e pola tarde. Por outra banda, os ventos do nordés acumularán nubes de estancamento na Mariña, na comarca de Bergantiños, asimismo con posibilidade de algún orballo no resto dos ceus. No resto de Galicia os ceus quedarán con nubes e claros e as temperaturas non experimentarán cambios significativos, con lixeiros ascensos das máximas na mitade sur, que rondarán os 28 graus e no terzo norte subirá lixeiramente. Os ventos soprarán moderados do nordés con refachos de fortes no litoral da Coruña. Pois con este tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Edís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.